benvidas, benvidos. Aquí estamos outro día máis no Decades Challenge. Temos aquí as nosas gemelitas que sobreviviron. E nada, mañán empezará o ano 1301. E bueno, mentres tanto temos que buscar unha maneira de que esta xente teña algo de cartos, porque aquí teñen 200 euros e pois non vai dar para moito. Así que vou mandar a este a cazar para ver que trae, polo menos poder ter de comer. Que bueno, máis importante que ter cartos é ter de comer. Neste caso. Fastídame porque intentei cambiar esta cuna para que fora como esta, pero non me deixou. E bueno, xa conseguín arreglar o dos porcentajes de ter bebés. Era aquí no MC, non, era no, perdón, no Wonderful Whims. Aquí. En Settings, Pregnancy Settings, e si deschequeas ou desclicas o do ciclo menstrual, pois podes poñer aquí, claro, en plan, por cada vez que teñan sexo, o porcentaje que hai de que se queden embarazadas. E, pois, para ela é este, 85%, porque está na juventud. E iso, pois, a medida que se vai facendo máis maior, pois vai tendo menos porcentaxe. E agora aquí está, estamos facendo de comer. Isto non que lavar. E tamén vai ter que ir ao baño. E estaría ben, pois, aquí fixemos que fixemos. Fish head stew, o sea, como un caldo asado de cabeza de peixe. Cantas racións ten? 7, bueno, está ben. Sin lactosa, bueno, eu tamén podería comer. Todo non está mal. A gata culo prieto, quen é esta? Hola, colega, nos encantaría que volvieras a visitarnos a Peña Gallina de la Bolsona. Si nunca fun. No, gracias. Estuve creando algúns sims máis para que teñan veciños, porque senón, pois, bueno, en fin. A ver que recolectou este. A ver, que temos aquí? Temos unha lebre, un polo e ostras, un boar. Que era un wild boar? Creo que é ese rollo como unha especie de xabaril. Vale, non, come e despois dorme. Sí, dormir. E ti despois vas ir forage. Na aldea esta que fixen, puxen tamén puestos para vender carne e así. Entón, se conseguimos suficiente carne ou suficiente peixe, podemos vender. Bien, 1301, sobrevivimos un ano. A tope. Vale, pois ti non, espera, usa. Despois estás que apestas, chaval. A ver, e ti? Vale, pois vas preparar un desayuno. Preparar comida. Que comida preparar? Vai un pouco lento. Non me mola. A ver, cuidado de bebés, crecer. E ella, cuidado de bebés, crecer. E temos que rolear a ver se sobreviven. Porque o capítulo pasado era se sobrevivían o parto. Ana crecido iba a ser alegre. Este tipo de bebés son de naturaleza risueña y disfrutan relacionándose con otras personas, pero necesitan más atención social. Bueno, me parece bien. Ana, moi bien. Hai que facer un cambio de look. Aurora, crecido, iba a ser inquieta.
Este tipo de bebés siempre están en acción, jugando y moviéndose continuamente. Además, suelen tener problemas para dormirse o para prestar atención durante periodos de tiempo prolongados. Bueno, non pasa nada. Pois voulles facer un cambio de look para que sea máis medieval. Ai, ten famiña. Bueno, despois dou de comer. E despois volvo ao capítulo. Vale, e agora que xa lle fixen o seu cambio de vestuario, imos facer as tiradas para ver se sobreviven ou se morren. Entón, os bebés é un 5, 7, 10, 15, 20. Pois imos rolear primeiro para Aurora. ¡Ah! No! Aurora morre. Ah. Ah. É verano. 13. No, non sobrevive, pero Aurora morre. Bueno. Bueno, pois aquí estamos de volta. E temos que despedirnos da pequena Aurora. Bueno, voulle dar un día así cos pais. Despois, bueno, pois haberá que matala. Estou triste. É unha tontería, pero, bueno, é o que hai. A ver que xogue un pouco con papi. As opciones. Amistoso. Non podía jugar. Non creo que sí que podían xogar. Bueno, pois a chucha. Tes fame? Ah, claro. Vale, pois vai a dormir. Bueno, é o que hai. A vida é así. Non hai outra. E, por desgracia, morrían moitos nenos. A ver, que xoguen así un pouquiño, sonreír, hacer gorgoritos. Ai, Dios, matar a Aurora H mediante la muerte por hambre. Sí, muller. Ai, por favor. Non poden... A ver, por favor. Parca, te vas? Bueno, pois son as 3 da mañá e xa están despertos. Ana despertou aos papás porque tiña fame. E agora pois está dando o peito. Está moi triste. Os pais, claro, perderon unha das súas bebés, as primeiras fillas. Pois, bueno, sempre é máis duro, non? Bueno, sempre, será sempre duro, ainda que sean as primeiras ou as últimas, a verdad. E nada, pois é para xogar un pouquiño con ela. E Artur, bueno, vais encargar de preparar algo de comer, que non lle pasa mal tampouco. E vai preparar pottage, ración familiar, para comer todos e logo pois ir a cazar. E ás 6 toca a recoller os ovos. E segundo vayamos recollendo máis ovos, pois iremos á vila para vendelos. Bueno, pois xa estamos aquí. Mira, depois imos coñecer aos veciños. Juan Suárez, presentación respetuosa. Está moi triste, normal.
Verdade, este é blanco como a neve, calquera diría que é campesino, Pero bueno. Hablar de cocina, pode ser medieval, pedir consejo, sí. E que se fagan amigos, e así despois os nenos poden xogar xuntos. Trivialidades, alargar do bebé. Vale, pois imos subir aquí. Faime gracia os cabalos estos porque non teñen patas abaixo. Que realmente son bicicletas. Ves? Subir a bici, pero claro, o sea, ti podes montar a cabalo, pero é unha bicicleta. Tamén aquí hai de carne. Pois vai poñer aquí. Exponer objetos. A ver, vamos poñer aquí os ovos para vender. A ver como funciona isto. Que a mellor estou aquí e... así, hazte cargo. Aquí investigando. A ver, ponte aquí, veña. Aquí estamos, que a nosa tienda. Comenzar rastrillo, veña. Perfecto. Agora que veñan comprar os ovos. Poner a fariña tamén. Genial. Vendín un ovo, perfecto. Pois agora hai que vender máis. A ver. Veña, faltan 3 ovos, vamos. Como que? Solo me compraron un ovo. Aquí tamén puxen neste reino... Bueno, sí, que para mí son como pequenos reinos, non? Feudalismo. E puxen un castillo, a mí tamén podíamos levarlle peixe ao castillo. O castelo. Entón, non sei. Estaba o dos ovos, levarlle peixe ao castelo tamén. Porque a verdade peixes pesca bastantes. Bueno, pois xa é outro día. Dentro dun pouco poderánse coller ovos. E a ver se temos máis suerte desta vez cos ovos. Porque a verdade foi un pouco disaster todo. Vai cazar. E ti tes que ir ao baño. Vomitar. Vomitar quere dicir que está embarazada? Pois non me saleu aquí o... Non me saleu o que estaba embarazada. Bueno. Pero si hai que comer por 2, por ir a por un bebé. Xa vai por o segundo trimestre. Hola? Onde está a bebé? Que non se ve, claro. Vale, tens que dar... Pois está embarazada. Será un neno? Será unha nena? Esperemos que sexa un neno. Despois tens que dar de comer a esta pequeñaja. Espera. De comer, dar el pecho. Pois non apareceu de que estaba embarazada. Bueno, pero non pasa nada. A ver se con un pouco de suerte temos o noso herdeiro. E no seguinte capítulo, que creo que será mellor que deixemos aquí. Bueno, primeiro atende a meniña e despois comes, porque senón van la quitar e xa perdemos un fillo. Unha filla, non fai falta perder outra. E no seguinte capítulo a ver se podemos por fin vender a nosa mercancía decentemente no mercado. O ideal sería poder comprar unha mesa para venderos aquí, pero con calma. Pois nada, a ver que trouxo este da caza.
un faisán, un coello. Bueno, carne tamén temos bastante, E un pato. Non sei. Deixa mirar. Pasarei a ver se ovos ou que negocio facemos. Poden ser ovos e carne. Podemos montar... Podemos intentar montar unha tenda de comestibles. Bueno, pois xa lle contou a boa noticia a Artur, así que imos deixar aquí este segundo capítulo. E esperemos que no seguinte, pois, ala, que bebé no medio a dormir. Podamos saber se imos ter por fin, oi, que se abrazo, un herdeiro varón. Chao!